buenas tardes, ¿qué tal? Bienvenidos a Espacio Abierto. Como todos los años, la Asociación Viriato organizó una semana micológica en Ferrol. Cómo no, pues con ponencias, actividades, exposiciones, no faltó de nada. Queremos saber todo lo que hubo y cómo fue. Y para conocer todo esto nos acompaña José Manuel Fernández, presidente de la Asociación Viriato. Muy buenas tardes y muchísimas gracias por venir, José Manuel. Buenas tardes. Como comentaba, es la 32ª edición de esta semana. Podemos decir que ya es una cita obligada en Ferrol. Obligada e esperamos seguir poder contar porque facemos en colaboración co Concello, que subvenciona e nos organizamos toda a infraestructura e esperamos seguir facéndoa por moitos anos. En este momento creo que somos a máis antiga de Galicia. Exacto, la máis antigua de Galicia. Sí, vamos, que teña unha certa continuidade. Hai outras, unha asociación en Vigo, a Zarrota, que leva máis anos que nós, pero nós como semanas e xornadas ou isto, somos os que temos un maior número, 32, sí. Suenan unas cuantas. ¿Cuál es el objetivo de esta semana? Pois o objetivo fundamentalmente é divulgar a micoloxía, como están os nosos estatutos, o tema da divulgación, e esa é fundamentalmente a nosa perspectiva. A micoloxía en todo o seu ámbito, decir, como aspecto de carácter lúdico, un pode ir polo monte, disfrutar, pasear, coñecer a natureza, coñecer o que hai. Outra pode ser a gastronomía, poder unha persoa que coñeza uns cogomelos e disfrutar con uns amigos duns níscalos, uns boletos e preparar unha comida para os amigos. E logo outra, bueno, pois fundamentalmente saber que cumplen unha función fundamental na naturaleza, e entonces esa nosa perspectiva, é dicir, o aspecto didáctico, dado que colaboramos coa Concellería de Educación, o aspecto didáctico para nenos e non para nenos. Es lo que le iba a preguntar, para todo el mundo, ¿verdad? Exactamente. Porque todos debemos conocer y tener nociones con respecto a este tema. Sí. O que pasa é que nos, en principio, enfocamos os días de pola mañán para os nenos, por eso temos un concurso. Os cartéis sempre de un neno ou dunha nena que gana o concurso do ano anterior, e entonces a nosa perspectiva é que os nenos se acheguen a este mundo. Curiosamente sempre colocan o mesmo cogomelo, a manita muscaria, esa dos ananiños coas pintas blancas e cabeza vermella, pero bueno, no 95%, pero bueno, hai anos, este ano costounos moitísimo tomar a decisión, porque había 100 e pico de concursantes, bueno, de cartéis, ainda que habían non tantos concursantes, e entre 5 costounos, tivemos máis de media hora para tomar a decisión, porque había cousas moi interesantes, e algúns decían, isto non son dos nenos, isto son dos pais, isto non, pois sí, mira, porque non sei que, entonces, bueno, e a decisión tomámola porque era un pouco a representación do outono, unha nube soplando un árbore caendo as follas e despois uns cogomelos ali feito con casiñas. Bueno, tiña moita gracia o cartel deste ano, bueno, e por eso escollemos, e está enfocado, insisto, para os nenos, para que coñezan ese mundo, porque os nenos son moi inquietos, queren coñecer e aprender, nenos e nenas, e logo despois polas tardes da exposición temos a carpa aberta ao público en xeral. Vamos a ir desgranando las actividades paso por paso. Sí. En cuanto a las ponencias, hubo sendas ponencias. ¿Qué temas se quisieron enfatizar? Pois, en principio, hubo unha moi específica de un xénero determinado, os lactarius, que é un xénero donde hai un cogomelo que é o máis buscado, máis apreciado pola inmensa maioría dos que van ao monte a buscar. Por qué? Porque, decir, é moi fácil de identificar, só sae en piñeiros e se lle chama de moitas formas a nivel popular: níscalo, níscaro, regolló en Cataluña, fungo da muña aquí en Galicia tamén, bueno, moitas, e é o lactarius deliciosos, ten 6 variedades, bueno, e o cortalo bota un leite laranxa, entonces se identifica moi fácil, ¿no? Piñeiro, leite laranxa, entonces se coñece moi facilmente, e o recolle moita xente, e en os restaurantes, bueno, se come moito.
E entonces eras dese xénero en xeral, porque hai outros que botan un látex amarelo, outros blanco, bueno, é dicir, pero ese é o coñecido. Todos ellos, dependiendo del color que echen, tenemos que tener en cuenta ese color, Claro, o quiere claro, decir que... claro. Para poder collerlos e comelos, os que teñen leite laranxa ou cordoviño, é dicir, que bueno, que ten así esa coloración, entonces sanguífluos, semisanguífluos ou lactarios deliciosos, bueno, aí hai un grupo que te color, é dicir, 4 aquí ou 5 que temos, e entonces que igual son todos comestibles, uns pintan máis de laranxa, outros máis oscuro, outros menos, etc. Pero eses son todos. E esa era a primeira charla que a deu o presidente da Federación Galega de Micoloxía, Chemi Traba, que ten tamén un libro publicado con Marcote sobre poses sobre os cogumelos de Galicia, xa son especialistas, etc. E logo o día seguinte veu Julián Alonso, que é o presidente da Asociación Micolóxica Lucus, e que é unha persoa tamén moi formada, que fixo a súa tese de doutoramento sobre os metais pesados nos cogomelos, e ten un traballo sobre os aproveitamentos micolóxicos, decir, e el demostrou que os cogumelos galegos dentro de Europa e de España son os mellores desde o punto de vista de aproveitamento para ser comidos, ¿no? Se focalizaba en las especies medicinales. Sí, exactamente. En concreto este era de especies medicinais porque él ten investigado sobre ese aspecto e foi moi interesante. Que beneficios nos pode llegar? Hai moitos. Hai algúns, decir, o señor este de Ozzi, esa momia que apareceu nos Alpes italianos, levaba 2 cogomelos con el no zurrón, porque é unha momia que apareceu conxelada, e entonces estaba por un lado o fomes fomentaris, que é para facer lume, e logo levaba outro que era cicatrizante. Como la aloe vera, así, sí, el estilo. Eso que lle chaman os peidos de lobo, destos que están que botan así para arriba cando están maduros, pois levaba eso porque é cicatrizante. Por tanto, xa hai 4.000 anos xa coñecían os cogomelos e xa os aproveitaban, ¿no? E entón tamén nos contou como naceu a ciclosporina, que é o que permite facer os trasplantes de corazón, ou bueno, todo tipo de trasplantes, para que non exista rexeitamento, pois saliu dun fungo. Decir, por tanto, e nos explicou como a cerveza, como naceu a penicilina, bueno, foi moi interesante. E logo tamén, curiosamente, que eso eu non o sabía, pero bueno, sempre está ben para aprender, que hai un cogomelo que é o mortal, a Amanita phalloides, e como hoxe están intentando sintetizar algúns elementos dese produto da amanitina que provoca a faloidina, que provoca a morte, para matar as células malignas do cáncer. Ainda está en fase incipiente, pero están investigando sobre ese aspecto. Bueno, ¿quién diría esa vinculación de las setas, de los hongos, con respecto a la medicina y que pudieran tener esas cosas? Históricamente, o griego este que fixo o tratado de medicina, pois xa citaba algúns deles como elementos positivos desde o punto de vista de alimentación, porque nos axuda, claro, a poder sobrevivir, e logo tamén como decir, actúa sobre certos elementos, e logo a medicina china e xaponesa leva moitos anos investigando e utilizando o shiitake, famoso shiitake, o maitake, son cogomelos que levan máis de 2000 anos sendo utilizados por esas culturas orientais como elementos positivos para... Por un lado, hay algunos aspectos que son beneficiosos, pero por otro lado hay que tener en cuenta porque hay otros venenosos que pueden llegar a la muerte. Evidentemente. ¿Qué tenemos que tener en cuenta para no coger ninguno de ellos? Bueno, aprender e fixarse moito, decir, convén para poder, curiosamente, os cogomelos a nivel popular teñen un nome, pero a nivel científico teñen outro nome, e entonces para poder identificar un cogomelo hai que saber o nome completo, o seu nome e os apelidos, non decir boletus, sin decir se é un edulis, se é un reticulatus, etc. Unha manita, a manita é moi fácil de identificar, é un cogomelo que ten sombreiro, que ten lamelas, que ten anelo e que ten unha volva abaixo, na parte de abaixo.
Y entonces, sabiendo eso, hay que decir, as amanitas, en principio, unha persoa profana, non se tocan. Non se tocan, quero decir, non se collen, non se comen. E a de parte, decir, non se tocan porque están aí na natureza, a non ser que queras identificar. Entonces, hai que procurar collelas con todos os elementos que como se hace eso? Porque si tiras... No, hai que levar unha navalla ou algo e procurar arrancar todos os seus elementos para poder identificalo correctamente o cogomelo, porque senón, é dicir, si de repente a veces nos na asociación os luns de 6 a 7 recibimos a calquera que trae un cesto e ven cuns cogomelos e nos ven a enseñar este se come, non se come, fundamentalmente queren saber eso, ¿no? E entonces, si queremos identificarlos, teñen que traerlos enteiros, porque entonces se veñen cortados, por exemplo, hai unha parte que queda, é dicir, absolutamente, a decir, este é unha volva, e se isto falta, non podes saber que cogomelo é. Nin que clase, etc. Entonces convén traelos enteiros. Que se coincide es que es el venenoso. Exactamente. Importante sí. para tener en cuenta. Sí, que estando así, pasa que se nos rompeu, sería unha manita faloides, verde oliva por encima, ten anelo, ten volva. Aquí falta está un pouco bella e un pouco deteriorada, pero como me quedou de onte, pues, bueno, traía para poder demostrar que isto, entonces isto ten láminas, ten anelo, ten volva, a coloración, etc. Hai unha serie de factores que nos van a permitir identificarlos correctamente. Si vemos, por exemplo, outro... Esta es la típica que dibujan todos, ¿no? Como me comentaba. No, este é un Boletus sedulis, é un dos máis apreciados en cociña. Sería entre un 9 e un 10 dependendo das persoas, non? E este, ves, non ten láminas, ten tubitos, e entonces é o que nos permite decir, os boletus que son e que ao cortalos son blancos, comestibles todos. Punto. É dicir, no fondo é prestar atención e observar. A natureza requiere moita observación e entonces observando as cousas se acaban coñecendo perfectamente os cogomelos. Pero convén eso, observar, ter presente. E si a máis mínima dúbida... Eso es lo que le iba a preguntar. Claro, si hai unha dúbida... A veces, cando vamos a charla, se comen, e digo eu, comense todos. O que pasa é que algúns unha soa vez. Claro, entonces ese non é o problema. Que hacer si de repente crees que te has comido uno que es venenoso? Primeiro ir ao médico. Corriendo. É dicir, non hai dúbida, é dicir... E procurar conservar algún resto, é dicir, eso é o que se recomenda sempre. Para poder identificarlo. Pero esperemos, este ano levamos un ano aquí en Galicia, polo menos que eu saiba, só houve unha pequena intoxicación en Ourense, pero foi por un malestar xeral, porque a veces hai cogomelos comestibles, por exemplo, a min a Lepista nebularis, a pardilla, que en Castela se utiliza moito, solo con vela e non tocándoa, pero si quisera comela xa me produce por dentro un repelús, porque en algunha ocasión me produciu un desarreglo intestinal e entonces o meu corpo xa non admite. Sin embargo, vea que es listo outros el cuerpo. sí, claro. E é comestible perfectamente, se come moitísimo e eso é perigoso, sí, claro. ¿Cómo se está dando la temporada? Aquí en Galicia hemos tenido un tiempo de atrás demasiado seco para lo que es Galicia, no ha llovido. Con respecto a esto, ¿se tiene en cuenta o ahora que no para de llover es el momento de que empiecen a aparecer independientemente de la sequedad anterior? No, é dicir, hasta hai, non sei canto tempo hai que empezou a chover, 15 días ou así aproximadamente. Bueno, pues hasta entón era moi escaso o que había, pero de todo tipo de cogomelos. Queren humedad, admiten mellor a humedad e a calor, outros a humedad e o frío, poucos, pero hai algúns que sí, que lles gusta vivir así, pero en canto ven a chuvia, as primeiras chuvas empezaron a hacer, e está sendo un dos mellores anos para coller cogomelos comestibles. Dos mellores. Onte comentaban por ali dous chicos dos que estamos dando o curso no Roxal, que foron ao monte e trouxeron o cesto cheo de boletos. Salen. Eu outro día salí ao lado da miña casa, que agora estou vivindo en Miño, e nun piñeiral máis de medio cesto de níscados e 5 ou 6 boletos, decir, están aparecendo e son
decir, ahora, decir, apareceron, resurdiron. Pasa que eses 3 ou 4 días que choveu moito, pois, que non coincidiu coa nosa exposición, foron un pouco negativos, porque o chover tanto desdibuxou moito, porque se chove perden moitas das características. A coloración non é aceitada, as que teñen que quedar manchitas por encima non lle quedan, etc. Entón, bueno... La lluvia en su justa medida. Exactamente, ¿no? É dicir, que chova é bo, que chova excesivamente, non. Pero, bueno, agora sí que están aparecendo. ¿Hasta cuándo es la temporada? Pois depende, decir, normalmente a finais de agosto, se chove un pouco, xa empezan a aparecer os primeiros exemplares, do tipo de boletos, o reticulatos, e despois, outubro, novembro, pero este outubro estuvo, bueno, hasta tan seco non houbo. E entón, bueno, pois ahora en novembro, outros anos non hai, e este ano está aparecendo novembro como un bo mes. Normalmente este mes e parte de decembro, por algúns cogomelos que son desa época, que lles gusta un pouco máis o frío e a humedad, pero aí debería rematar sobre 10, 15 de decembro, o que é a temporada de coller cogomelos comestibles, e a xente vai ao cogomelos hai nos todos os anos. Hai en primavera, hai en outono, hai nos que son de verán e hai nos que son de inverno, decir, tenemos para todo o año. Sí, e ademais, decir, o que pasa que como os cogomelos teñen unha función, e hai unha parte que son saprofitos que descompoñen a materia orgánica, sempre que esa materia orgánica van a estar aí, encima da madeira, etc. Non? Bueno, pues, e non só hai nos bosques, tamén hai, decir, no que as campeiras, no que son os prados onde hubo gando, esa famosa macrolepiota porcera que é moi grande, moi larga, que a veces vas polo campo e ves así uns sombreiros polo medio das leiras, pois esa pois tamén agora está aparecendo moito e funcionan. Hai moitos agáricos que salen en ese tipo porque son de materia orgánica que están aí e están cumplindo a súa función. Decir, outro día que fomos cos que se apuntaron para ir a salida do sábado a do niños, decían, e este? Digo, bueno, ese é un cogomelo, e buscábamos Tricholoma sulfureum, que mal ule, que ule a azufre, e decíamos, sí, pero cumple unha función maravillosa, aí está comendo, bueno, está... ¿Cuáles son las principales inquietudes que le muestra la gente, por ejemplo, en esa salida? ¿Qué es lo que más le preguntaban, aparte de si esto se puede comer o no? Sí, esa é a principal. Pero aparte de eso, ¿cuál se repite más? Despois, bueno, intentar saber, decir... por que nacen aí, por que están, por que non, e despois de repente vimos algunhas sobre os piñeiros directamente sobre a madeira, e entonces aí dache pé a explicar cal é a función, decir, os que son parásitos, que viven de materia viva, os que son saprofitos, que viven de materia morta, e logo os micorríficos ou simbióticos, que establecen unha relación beneficiosa para a árbore e para eles, dan unha cousa, reciben outra e sempre están nesa complementariedade. E entonces saber eso gustalles ás persoas, porque dicen, pues nós non sabíamos, e explícalle, mira, é que se non houbera os fungos e os cogomelos, estaríamos invadidos de materia orgánica, que nas descompoñería, porque só decir, o 90% desa descomposición ven dos fungos e cogomelos. O fungo que a parte que non se ve, e o cogomelo que é o froito. É dicir, é como nunha maceira, como nun castiñeiro. Está o ourizo coa castaña dentro, que é o produto, pero antes tuvo que haber unha flor, algo que a fixera aparecer. Bueno, pois isto é igual. O fungo é a parte microscópica, que se xuntan moitos dan un micelio a veces branco, e entonces despois sale o fungo, que é o produto, que é eso. E entón, saber decir que e a nós encántanos poder explicarlles que eso forma parte da natureza e que cumpre unha función fundamental. Que seguramente lo desconoce la mayor parte de la gente. Descoñece. E despois preguntan moito o tema dos eucaliptos, se os eucaliptos dan cogomelos. E eu digo, sí, claro, hai cogomelos, pero en principio para aproveitamento non. Temos casos sabemos que hai algúns cogomelos que aparecen ocasionalmente
en eucaliptais, pero a inmensa maioría dos comestibles non están aí, o 99%. Entonces, e entonces por que temos tanto eucalipto? Bueno, eso é unha política que nós non nos metemos en ese aspecto, pero é certo que o monocultivo non é bon, porque a biodiversidade requiere de moitas decir, árbores diferentes, diversas e especies, etc. E a diversidade eu creo que como na vida mesma, non? A diversidade, a ser diferentes, é o que nos permite, bueno, un pouco máis de interacción e é máis divertido que ser todos iguais, non? Que destacaría para finalizar ya esta entrevista desta semana micológica? Pois, quizáis a chuvia, que nos impediu desenvolvela con toda a nosa intensidade. Normalmente estamos recollendo sobre unhas entre 130 e 150 especies e este ano foron 95. Entón, bueno, tivemos aí algo menos. Non porque non as houbera, senón porque, como choveu tanto, non se pode ir ao campo. E moitas que nos chegaron imposibles de identificar, porque estaban deterioradas, cambiadas de color, etc. E para poder identificar así macroscópicamente nos utilizamos as características todas, es decir, vémolas, observámolas, olémolas, porque a veces por un olor nos permiten distinguir a unha de outra. Hai que tener todos los... Hai varios agáricos que olen anís e nada máis tocalos e dicir, este, porque entonces non é outro por olor, non? É dicir, onte estábamos explicando unha tamén que olía moito a fariña, e entonces me decían, que é isto? E digo, oler, e isto a que oler? E dice unha, a fariña, digo, ben, por tanto, xa estás... un elemento que te permite coñecela. Es necesario todos los sentidos. Exactamente, é dicir, ese aspecto, non? Menor número de especies que tivemos na exposición, o negativo tamén que algúns 3 ou 4 colexios que teñan cita non puideron vir porque a autoridade educativa díxolle aos directores que dependía deles e, bueno, eu supoño, eu hasta hai un mes era profe e entonces tamén a responsabilidade é grande, se pasa calquera cousa entonces non vas. E entonces, eso, e logo, pois, por último, que sí que, a pesar de todo, hubo moita xente maior, adultos, que pasaron, e con moito interés. E, decir, hubo persoas que hasta estiveron 1 hora e media preguntando, e isto por qué? E isto, non sei, decir, eu o que sí notei, máis que outros anos, é xente diversa con moito interés e de feito, algúns onte hasta tivemos un que se veu apuntar a sociedade para poder seguir aprendendo, e hai 2 máis que teñen interés en eso. Bueno, e ese sería un aspecto positivo, interesante, e que, bueno, que cada vez, cada ano hai máis interés e xente normal, decir, que non coñece, que nas súas fincas ten un cogumelo e quere saber, e a veces algún lle decimos, mira, ese hai que procurar o destruílo porque é un parásito que a millar e melea. Si a tes na finca, hai unha árbore que está débil e que a vai atacar. Bueno, pues esas cousas e... Dicen mucho. E decir, e ver que de alguna forma eres útil para, bueno, para persoas que teñen unha dúbida ou bueno, e queren coñecer, aprender, e bueno, e iso é o que máis en principio nos satisface, e isto é unha afición porque moitos de nós vimos de campos absolutamente diversos e que non temos nada que ver en principio profesionalmente coa natureza, pero que andando tempo nos fomos metendo e nos interesa moito, xa. Xosé Manuel, ha sido un placer tenerle aquí en Espacio Abierto y esperemos que el año que viene las previsiones meteorológicas sean las idóneas para que haya especies, pero que también estén en sus perfectas condiciones y que se pueda aprovechar de todas ellas. Muchísimas gracias por venir. De nada, igualmente. Y muchísimas gracias también a ustedes por estar ahí al otro lado. Ya saben que nos pueden seguir a través de nuestra página web, en las redes sociales o en el propio canal de YouTube. Que tengan muy buena tarde.